Máis de 12.000 persoas fixeron das Pontes a capital galega do motor. Alberto Meira foi o gran vencedor do Rally Show por diante de Manuel Senra e Jorge Pérez, nunha xornada na que tamén brillaron lendas do Mundial. As bancadas comezaron a encherse desde primeira hora da mañá. Máis de 30 pilotos participaron nunha xornada na que o espectáculo sobre rodas foi o gran protagonista. Entre os grandes atractivos, 4 nomes que forman parte da historia do Rally Mundial: Stig Blomqvist, Miki Viasion e Peter Solberg, ademais do galego Luís Moya, bicampeón do mundo como copiloto de Carlos Sainz. Exhibicións, drifts e encontros cos afeccionados completaron unha mañá na que o público puido ver de preto aos grandes campións e conseguir autógrafos e fotografías na fanzón. Xa pola tarde chegou a hora da competición. Despois dos adestramentos, a manga clasificatoria e as eliminatorias, o Rally Show entrou na súa fase decisiva. Na gran final, Alberto Meira, ao volante do seu Skoda Fabia R5, foi o máis rápido e proclamouse campión do Rally Show das Pontes, quedando por diante do segundo Manuel Senra e terceiro Jorge Pérez. As Pontes pechase unha fin de semana dedicada ao motor cunha cifra de récord. Máis de 12.000 persoas pasaron polo circuito para gozar dunha cita que rematou coa música de SES como broche final.